Para os populares, o mal estado que presentan actualmente as pistas de skate de Aboqueira de Anegral é un exemplo máis do desleixo e abandono do actual equipo de goberno, máis preocupados, segundo eles, en seguir mantendo os seus salarios que en darlle solución aos problemas reais da veciñanza. O señor Martiño ten que deixarse de posar e de fotos e ten que empezar a traballar. O Concello págalle para que traballe. Ten o sueldo máis alto do Barbanza. É necesario que empece a traballar. Se el non é capaz, se a súa xestión é tan deficiente como ven amosando desde que revalidou a alcaldía, é necesario que dé un paso ao lado e deixe algún compañeiro que exerza as funcións que el desatende. García Diéguez insta o Executivo local a acometer coa máxima urxencia posible a reparación dos elementos danados ou se proceda a súa retirada, pois, segundo el, constitúen un grave perigo para os usuarios da instalación. Non está avalado, non está señalizado e hai riesgo de que calquer cativo se manque. É necesario actuar. Un problema do que tamén se fai eco Iniciativa Cidadá de Boiro. O voceiro desta formación, José Antonio García, considera vergoñoso que o goberno local permita esta situación, solicitando tamén o seu arranxo inmediato.